Esterilla. Non digas esterilla. Moitos están a darlle bastante uso durante o confinamento. Úsana para poder facer algo de exercicio dentro de casa. Pero non se chama esterilla. En galego a este obxeto chamámoslle esteira. É que non te sorprenda porque apuntamento lusófono. En portugués tamén lle chaman así, esteira. Pero tamén tapete ou capacho, dependendo do significado que se refiran. Pero atención, porque para nós o tapete, ademais de ser o que cobre unha mesa, por exemplo, é tamén o lugar polo que desplazamos o rato do ordenador. Para que non nos esquezades, contovos unha anécdota. Teño unha amiga que me chama Esterilla. Pois nada de esterilla. Ester? Esteira? Ester? Esteira? Digo cho eu.